Persecución de película en Silleda, unha condutora seguiu durante varios quilómetros un camión que lle dera un golpe ao seu coche. Unha vez detidos, o choque xa non foi só entre coches. Todo empezou aparentemente sen mala fe, pero evolucionou tirando a mal. O camión golpeou o coche da muller mentres estaba estacionado. Viña de coller a nena do colexio e sorte que xa estaban dentro. O camionero seguiu o camiño e a muller arrancou detrás. Empezou suave, facendo luces, pero en vista do pouco éxito, acelerou os sinais e tentoulle para obrigalo a reducir a velocidade. Non o conseguiu. O vehículo pesado volveu a adiantar, segundo ela destacou na denuncia na Garda Civil, en liña continua e antes dunha curva. A persecución tensouse, a muller pediulle axuda ao marido que traballa nesa mesma estrada, a que vai de Silleda a Ourense e que se incorporou ao seguimento. Entre os dous conseguiron que o camión se botara á dereita antes de entrar na ponte e daquela houbo un xiro de guión. O que era un simple incidente de tráfico pasou a tirapuxa e camioneiro e marido da afectada chegaron ás mans. Fora de cámara, por orde do seu abogado, o home conta que o camioneiro de constitución forte se botou contra el con intención de agredilo, pero que acabou mancado. Ambas partes acabaron no centro de saúde con parte de lesións do camioneiro e crise de ansiedade da muller, e despois no cuartel, con denuncias cruzadas dun para o outro. A investigación determinará quen pegou primeiro e con peor intención.